jeitos, jeitos mil. Isto parece um labirinto do princípio ao fim. Jeitos, jeitos mil. Um labirinto que parece não é tanto assim. Atopámonos diante do reto do antigo Parque da Fé. Estes pedras falan-nos da importancia que as bandas de música e os festejos sempre tiveron na vila de Ponteareas. O palco, o tío, co seu máximo menor, nos arindas irá ao carón do concello para os que foi diseñado. Por altamente, o que queda del podemos atopar aquí, no Parque da Fé a Vella. Onde chegou logo de ter residido, tamén na Praza Mayor e Anguares. Diante deste palco, de seguro que tiveron lugar moitos nombramentos e desenganos de nosos andaluz. Agora, imos asistir á lectura dramatizada dun pequeno fragmento dun clásico do teatro galego, como é Os vellos non deben de enamorarse, de Castelao. O fragmento, en cuestión, pertence á historia do enamoramento do vello boticario Saturio coa fermosa xoven Lela. Asistiremos á conversa entre as irmáns de Saturio e Lela, cando esta pasea do brazo dun fachendoso carabineiro. Eló, cando vos casades? O domingo que ven botamos as primeiras municións. A bofé, queda xeñal vermos tan namorados. Non vale vergonza que deste por vene para casar. Traballo me costou dar con este contrabando. Manfiñas quedas, Non te follas tan brava, muller. Algo hai que dar por adiantado. Boa faceta teñe la con teu carabiñeiro. Non o negues el liño. Valente cousa. Non digas eso, prenda. Un home das miñas pinturas. Con este traxe tan bonito e con esta cazola na cabeza, non é cousa calquera, Esta sempre chegou máis representativa. Pois o que, mozos, nunca lle faltaron. Oh, sí, nunca lle den a ninguén. Eso cumpría saber. Lela fixo tolear a moitos, pero en amoríos formais nunca se lle veu. Sempre tivo a cabeza no seu sitio. E nunca dou que decir a xente. Non está ben o que diga unha, pero onde xa máis me faltaron mozos en quen escoller. E para que os ipades, puden casar un home principal, acomodado e de carreira. Xa sei que... Non sabes, non. Eu sí que o sei. É máis eu. Non vos matedes en adivinar. A min pareceme que é un home algo bello e ten 4 irmáns solteironas. O mesmo. Quen? Don Saturio? Meu pobre, atreverías a ele fora ao mundo casamento? E iba eu consentirlo, un vello que xa non rese coas pernas. Valente como necia me lavades. Non, é outro. Outro máis novo e de por parte un mozo, pero que non me entrou polos ollos e velaí. Oh, bueno, a conversa é moi divertida, pero eu teño que deixalas. A carabina chama por mí. Ímonos, logo e deixemos estas boas pezas e resuaren de nos. Teñen un alferrón. De ti sempre dixemos o que te merecías. E do teu carabineiro que non se diga. Bueno, xa saben, eh? Arruco no rillo, paso rillo. Deica outra vez, queridinha. Ide pola sombra e deica outra. Abur, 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 abur. Abur.